Tormenta interna no seo do Partido Socialista contado o caso Salazar, das denuncias por inacción do malestar crecente que hai dentro do Partido Socialista, a constatar que a súa dirección mirou para outro lado durante meses coas denuncias por acoso sexual que se presentaran contra o exasesor e home forte de Sánchez no aparato de Moncloa, Paco Salazar. Recoñece a dirección socialista de Rosna xestión deste caso, pero segue resistíndose Ferraz a levar a Salazar a Fiscalía, como lle veñen pedindo distintas voces internas no seo do PSOE. Por que? Non aclara moi ben o PSOE, porque o xer español apunta directamente a Sánchez. Fernando Garea conta que membros do propio goberno e dirixentes socialistas coinciden en soster que é Sánchez quen está protexendo a Salazar. E engade que o presidente se mantivo aínda en contacto con Salazar despois de que Salazar fose cesado o verán pasado tras ascender as primeiras denuncias de acoso sexual contra el. Aquí é unha guerra aberta dentro do PSOE, está claro. Non é un solo escándalo. Como dixo Roberto, cando se denuncia este señor é xusto nun momento que van a nomealo, non a denuncia secretario de organización. Claro, pero cando van a nomealo, o sea, está claro que non sabían o de antes e esperan ese momento, claro, para sacarlo nese momento. Entonces, está concertado. E isto tamén está sendo concertado. Todos os días eran escándalos, porque debe haber seguramente algún tipo, me gustaría saber cuál, algún tipo de guerra interna. Eu intuyo que é unha guerra entre a bella guardia de antes e os novos que chegaron con Pedro Sánchez, Ábalos, Cerdán e este señor, porque este señor é pata negra pura, porque non só lle filtran acosos, lle filtran tamén que estuvo cobrando sin traballar, etc. O sea, é unha guerra pero un tras outro cos que trouxeron. Non sei se é unha guerra aberta, pero unha guerra por toma de posicións ou por o que sea, pero a guerra está levando por diante o partido. Pero que estou vendo que hai como unhas vinganzas, ou ti me quitaches ou te poño aquí, porque senón non me explico eu que salgan todos os días puntualmente tantas denuncias e sepan todas a vez, non? Porque unha sola puntual sí, pero tantas eso ten que ser... Normalmente, como non se pode levar a guerra, digamos, nunhas primarias, levas a guerra así. Intuyo que vai por aí, home, non teño información confidencial nada polo estilo, pero analizando outros casos de outros partidos, ten que ser algo así. Parece que como si Sánchez escollera esta xente escollendo el, que é moi distinto, porque esta xente son pequenos líderes locais con certa forza nos seus territorios, todos eles, Santos Cerdán con pequenas tramas ali en Navarra, Ábalos con certas tramas en Valencia, este señor Salazar que tiña certo poder en Dos Hermanas, que non tiñen así. E isto é o que había. Entón, foron os que lle ganaron a campaña a Sánchez seguramente porque tiñan a tecnoloxía ou saben como se fai para ganar unha campaña desta, saben as trampalladas todas que hai que facer para ganar e ganaron. Pero tamén é curioso que 3 dos 4 señan uns cochinos, coño, uns tipos. Es que Sánchez seguramente é un deles, parece que Sánchez é o puro e os outros son así, xuntaríanse entre eles, verían que este é o mellor o que ten máis dotes para liderar a cousa, porque o mellor eles saben que non poden ser, e apoian e montan, que Sánchez non se pode librar deles, non é tan facilmente como de Salazar. Igual que estos escándalos de corrupción son de corrupción son de estilo, cuando ti atacas a alguén tens que atacar onde lle doe. Por exemplo, se visto que os escándalos de corrupción de diñeiro non afectan. Entón, como se usa? No ámbito da esquerda é moito máis eficaz atacar con escándalo sexual, porque eso é caída segura, precisamente porque falos entrar en contradición, fallos un daño interno, etc. Entón, que se filtra? O filtrador que filtra dai? Que lle filtraron a Rejón? Que lle filtraron os demais? Porque saben que aí caída segura. Sí, estou totalmente de acordo contigo. O que me chama a atención é que nun entorno tan cercano, tan pechado, coño, che salgan 3 tipos destas características que lle dicen enséñame o escote. Pero de onde ven Pedro Sánchez? De onde ven a familia do Sogro? De onde ven? O sea, parece como si fuera que veñen da alta academia, da diplomacia ou cousa así. Por exemplo, na cousa das manifestacións do 8M, como baixaron de xente. Se nota, porque ese electorado, esta xente que antes era moi activa, vindo estos escándalos todos un tras outro, vaise lentamente dando desafección. Igual desmoviliza. Sí que e máis afecta iso a un público moi tal, igual que o de Israel. Son cosas que lles afectan moitísimo. Eles saben perfectamente que o candidato é moi malo. Eu creo que a Extremadura están dando como que chaman agora a terra de sacrificio. Sí. Como, cuidado, como en Galicia... Vamos a purgar aquí todo. Como en Galicia, nas eleccións anteriores, que parecía que o PSOE estaba traballando po BNG. Bueno, non parecía que estaba traballando. Non parecía, estaba traballando po BNG, evidentemente. E pagou un alto precio para ele, claro. Si vedes o Cixin, inflamos moitísimo. O que quede Sánchez xa dá por perdido o territorio, xa o dá por perdido, que os dá igual un que outro. Isto decímolo sempre, pero se cadra non o dá por perdido e iso indica moito de que tipo de persona é Sánchez. Se cadra é que non o dá por perdido. Pero non estará el solo, supoño que alguén estará pensando estrategias. Ou non, ou está el solo porque manda tanto que xa non ten...
os estrategas non teñen traballado mal, cuidado, xa se nos gusta ou non. De feito, aí o temos. Menos mal, porque se teñan traballado mal estaríamos aviados. Aí o temos empoleirado e por 2 anos máis. Entonces, bueno, sí, pero eso non ten máis mérito que montou unha alianza. Vale, pero foi capaz de montar, os outros non. Os outros non lles daba. E foi capaz de resistir na última semana e darlle a volta as cousas. Tampouco pensemos que é un zoquete, porque senón vamos outra vez a Non, eu non digo que sea un zoquete, eu digo que el quere proporcionar esa imaxe de si mesmo como un resistente capaz de enfrentarse a todo. Xa o veremos agora. Non, a estrategia intuyo eu, desde fora, obviamente, é que quere visualizar primeiro. Esta señora vai a seleccións porque non podía pactar con vos. E probablemente teña un vos ainda máis forte. O sea, teóricamente, que horror que non pode pactar con vos antes que pactar con vos boas eleccións, vale? Moi ben. Ora tes un vos doble de forte. Cuidado, que seguramente che cobra máis caro que en Valencia. E ora, claro, eso quere visualizar Sánchez. Dicir, mira o PP o que ten que tragar, as cousas que ten que facer, o que ten que na agenda verde, inmigración, todo así, para seguir. O que quere inflar a Vox e o que quere xogar a unha idea en que Vox e PP están moi cerca un do outro en escaños para meterlle medo a xente e mobilizala. Ou para intentar quedar el de primeiro nas eleccións. Cuidado, que é algo factible. Non estou falando de broma, porque se xunta todo o voto da esquerda en el, pode ser a primeira forza, ainda que os demais sumen 200. PSOE pode perfectamente ter 130 e os demais 200. Pero sendo a primeira forza o PSOE. Todo pode pasar, pero eso non é o que indican as enquisas. No, pero algunhas xa estou vendo, O sea, que van para aí. Estou referindo a última semana de campaña, cando estaban repartindo ministerios. E xa estaban discutindo quen iba a ser e xa daban unha maioría de 200. Me acordo eu, porque esa campaña seguín aquí, seguín todos. A última semana, sobre todo. A última semana foi desastrosa. Entón, eso que digo eu. E outro aproveitou, cheirou a debilidade, deuche onde doía, mobilizou despois das que tiñes con vos e foi capaz de raspar o suficiente para que a ti non te dera. E eu raspouche esa semana 4 escaños e xa non entraches. Eso me refería, non que non poras pois por capaz de patar. Si non é eso, esa perda por ir de sobrado. O problema de Sánchez é estas corrupciones, estas corruptelas. Si non, él sobrevivía ben, porque esta lei da multirreferencia vai a aprobar o PP tamén. No, claro. Como vai a votar en contra do PP de eso? Vai levar unha tanda de leis que vai a aprobar o PP as tres. Vai a aprobar esta, vai a aprobar a subida das pensións e vai a aprobar a subida dos funcionarios. Entón, xa vai sair do aillamento. É dicir, que non vai ter visto. Que pasa? Como sabe que pola esquerda non lle van romper. Bueno, unha parte da esquerda sí. Podemos, a outra non. Podemos xa lle rompeu. Pero... E a outra romperá antes de que cheguen as eleccións. E veremos a Yolanda que o goberno socialista é un goberno que non cumple. Xa o dixo onte, a conta do Sáhara facendo unha cousa bochornosa. Ou Yolanda Díaz que acabe no PSOE tamén. Bueno, eso pode ser. Que é unha solución tamén. Pero desde logo romper non rompe. É dicir, macho do goberno porque apoiar a saída da multirreferencia. Eso non o veo.